hoxe de que imos a falar? Bueno, que hai non tanto, nas casas galegas, por exemplo, a cociña estaba a carón da corte das vacas, as ventás facíanse máis pequenas para que non se fora a calor. Digamos que eran casas intelixentes tamén a súa maneira. Como eran antigamente as casas galegas? Moitos aínda recordarán as vacas ao lado da cociña e os teitos e chans de madeira. Non había cuartos de baño, facíase directamente, había un hueco na parte superior e iban os depósitos directos á corte. Dende os muros de pedra ata o enxeño que facía falta para converter os produtos da terra en materiais de construción. Barro, bimbios ou polas de árbores, todo era útil para levantar os nosos fogares. Era arquitectura sen arquitectos e todo estaba perfectamente estudado para lograr a máxima eficiencia. Para aproveitar a luz, entonces tiña moitas ventanas. As fiestras sempre se intentaban orientar cara ao sol. Tamén as paredes dobres de pedra eran magníficos illantes, sobre todo nas bodegas. O que teño eu ten un muro de aproximadamente dun metro 10 centímetros. Acondiciónate tanto para o verano como para o inverno, a nivel de calor, é dicir, sempre tes a mesma temperatura. Nas zonas costeiras incluso colocaban cunchas nas fachadas para illar a humidade. As cociñas sempre se poñían do lado máis frío da casa e ao contrario sucedía coas habitacións. Abaixo había a escuadra do ganado e era a única calefacción que había en ese momento. E ollo con iso de deixar a pedra á vista. Daquela eran moitos os que a tapaban con cal branca. En algúns lugares incluso a decoraban con debuxos. Casas de labranza, de pescadores ou pallozas na montaña lucense. Lavadoiros, palleiras, eiras e hórreos. Todas elas forman parte dunha arquitectura intelixente e tamén do noso patrimonio. Son identidade e, no mellor dos casos, cultura que aínda vive e que non debemos deixar caer na ruína. A miña aldea ten río. As nosas casas, efectivamente, son identidade, son cultura. Que tal, querido Massimino? Aquí estamos un día máis. Sempre un placer recibirte no Termómetro. Mira que cadro temos aquí, a carón da nosa mesa. Bueno, encántame, porque claro, en cantas casas galegas aínda está pendurado ese cadro. Por que a xente se pintaba como un cuadro aí da súa casa, onde estaba ubicado? Había unha empresa de helicópteros que operaba aquí por Galicia, por toda España, que iban facendo fotos das casas que máis bonitas vían, as que menos tamén, pero sobre todo as casas bonitas dos povos, e despois iban vendéndolle a xente. Entonces, enseñaban a foto, dice, usted quanto quero polo cuadro? Canto ten que pagar? Pois eu quero 1.000 euros, pois 1.000 euros ou o que fora. E vendían os cuadros á xente. E quedaba ese recordo, e tamén nos temos así, non? Pois como un recordo tamén nos de como eran esas vivendas. Claro, dicía Massimino que claro, se nos remontamos bastante tempo atrás, pois nas casas pois estaba a corte, por exemplo, das vacas integrada na vivenda, non? A construción a primeiros do século pasado pois era distinto ao que hoxe podemos comprender e ver os materiales que se usaban tamén. Pero había tres tipos de construción. Había a da costa, había a do interior e a da montaña. Porque entendo que se construiría co material que había máis a man, non? Concretamente, na montaña empezaron a facer aquelas famosas pallozas que veñen dos castrexos, que veñen de atrás, pero despois empezaron a construir e que ocorría que, por exemplo, na provincia de Lugo, o tellado dunha casa en Lugo é de pedra. Isto é o que usan para o tellado nunha casa de Lugo. Nunha casa do interior, pois empezouse ca tella esta, que esta é a tella do país. Non sei por que lle chamamos tella do país, pero aquí na zona de Santiago, e toda esta parte é obligatorio poñer tella desta encima dunha casa ainda hoxe. Na provincia de Pontevedra non está prohibido poñer pizarra. Claro, tamén a temperatura era diferente. Eu dicía antes que se facían casas intelixentes para illar segundo a zona. Por exemplo, das ventás, por que era? É dicir, por que se facían así? As ventanas se facían de madeira. Quen dice as ventanas... Claro, porque antes non había persiana, non? Non, facíanse unhas ventanas de madeira con uns cristales pequeniños, porque as ventanas tampouco eran ventanales, eran pequenas. Entón, se poñían unhas contras de madeira por dentro para aislar un pouco máis e facer que non entrara a luz, porque se querías botar a siesta na casa tiñas que cerrar as contraventanas, porque senón a luz non entraba para dentro. Entón, nese tempo as ventanas se facían máis pequenas. E por que se facían as ventanas máis pequeniñas? Para que non entrara tanto frío para dentro. As paredes, evidente, era un aislante. E o cristal mete calor e frío.
como os cristales antes non eran como son agora, nin as ventanas eran as mesmas, pois había que aislar un pouco para que non entrara o calor para dentro. Daquela nas casas, cal crees que era a parte máis importante? A cociña ou o salón? Vamos a ver, unha casa rural fai 90 anos ou 80, compúñase dúas cousas. Había unha parte, a mitad da casa, do baixo da casa, as casas sempre eran de dúas plantas, unha alta e unha baixa. Generalmente non se facían casas a ras do suelo. Nesa parte baixa había unha zona onde se metía o ganado, que se chamaban as cortes. As cortes? As cortes da casa. E había outra zona onde estaba a cociña, o forno, para facer o pan, a lareira e a artesa. Iso formaba parte de unha vivienda rural naquel tempo. A artesa estaba ali, que era onde se amasaba o pan e se facía. E o salón para que servía? O salón normalmente non estaba na planta de abaixo. Estaba na planta alta. As casas solían ter un salón no centro da casa, moi grande, onde se facían as festas, as comidas, incluso se depositaban a xente que fallecía, tamén se depositaba ali. Se velaban os mortos no salón? Se velaban no salón. E iso estaba no centro da casa, arriba, na primeira planta. Os pisos eran de madeira, non había placas de... Claro, aí temos unha viga de madeira, Massimino, por que se facían eses teitos de madeira? Os teitos fixáronse toda a vida de madeira en Galicia fora de Galicia. Todavía se siguen facendo en América, os teitos son de madeira. Aquí logo despois chegou o hormigón e o ferro, pero antes deso, todos os tellados das casas estaban feitos de madeira de carballo e de castiñeiro. Naquele tempo non había eucalipto aínda, o eucalipto chegou máis tarde aquí, hoxe faríanse de eucalipto, pero daquela se facía de castiñeiro e carballo, era un sitio para botar o tellado. O tellado se facía con unhas vigas de madeira e ali se iban colocando unhas pezas que se chamaban cangos e sobre eso apoyábase isto que vedes aquí, que é o tellado. Estas tellas iban aí, e máis, cando facía vento, pois que ocorría que as tellas voaban co vento. Claro. Aquí apoiábanse unhas pedras encima, non había forma de atar as tellas. Claro, Estas tellas agora levan aquí un ganchiño para que non se levante. Exacto. Daquela non había ese gancho. Entonces, que ocorría cas tellas? Que non había forma de atalas, puñen unhas pedras aquí para que o aire non levantara. Por certo, falando de pedras, é certo, Massimino, claro, que daquela ter unha casa de pedra non era como agora. As casas nos anos 40, 50, 30 do siglo pasado facíanse casi todas de pedra, non de ladrillo, Pero agora ter unha casa de pedra é, ollo, cuidado. Bueno, agora é todo ao contrario de antes. Claro. A vida dou moitas voltas. Claro. Ao principio as casas fixáronas de pedra, despois chegou unha era que dixeron, vámonos a revestir todas e blanquealas, de cal ou de pintura, vamos a poñelas as paredes, pois, a darlle llanos e a blanquealas. Bueno, pois agora chegou outra época, xa a finales do siglo, que a xente que tiña a parede con cemento, pois picouna toda e rexuntaron as pedras para que se vexan as pedras. O sea que xa vedes os cambios na vivenda como van surgindo. Por certo, falando de cambios da vivenda, antes, isto pareceme curiosísimo, algunhas tiñan como incorporada unha colmea dentro da propia vivenda. Agora mo contas, pero que atopamos un lugar, Cristina, estás aí onde podemos velo aínda, non, compañeira? Non sei se podemos conectar con... Efectivamente, Rocío. Ai, a ver, amósanolo. Hola, Rocío. Hola, corazón, sí. Hola, Rocío, estás me escoitando? Perfectamente. Pois mira, é moi anecdótico. Tradicionalmente as abellas conviviron con nós en moitas casas galegas e tiñan as chamadas lacenas, como esta que temos aquí na parroquia de Terreboredo, na aldea de Terreboredo, na parroquia do Souto, no concello da Estrada. Estamos aquí na casa de Uxío e de María. María, contanos, bueno, no primeiro lugar, imos ver a lacena, ímola abrir aquí, diante, e aí o tedes. Contanos, como é a historia, que é esta tradición das lacenas? Bueno, pois as lacenas era unha parte moi importante das casas, porque surtían os nosos ancestros de mel, que o mel era moi importante para alimentarse, para curarse, e despois antes tamén a parte da cera era fundamental, porque antes non había electricidade, e se facían tamén ungüentos, e logo para curas de árbores e todo eso. Entón, era básico ter as lacenas nas casas. Mira, imos ensinar, mira. Aquí
temos o mel con limón, que é o que habitualmente tomamos cando estamos así con un poquinho a jorsa catarrada e así, e con estos tempos. Contanos, como é o funcionamento logo destas lacenas? Este é moi básico, temos esclavizadas a todas aquí e